Acordos de goberno pactados en xuño de 2007, chegando ao vergoñento extremo de usurpar as competencias da Consellería de Urbanismo, que segundo o pacto lle correspondían á alternativa canguesa de esquerdas, vulnerando a legalidade, tanto contemplada na lei de base do réxime local como no GOF, e non cumprindo os mínimos principios democráticos, constitúe unha estafa política sin precedentes ningún en calquera dos varios gobernos de coalición que gobernaron Cangas na súa historia democrática. E que se agrava ademais polo xa citado incumprimento do pacto de goberno, que foi o que permitiu, señora alcaldesa, o apoio de 13 concelleiros o acceso á alcaldía por parte da candidata naquele momento do BNG. Dende Apple demos un prazo razoable, uns 3 meses dende golpe de Estado, que nos desposou dunha concellería clave na nosa maneira de entender a política, para restablecer un diálogo entre os tres grupos que nos permitise recompoñer o pacto no que se basea a representatividade da actual alcaldesa. Temos, pois, un exemplo de paciencia que dubidamos que mantivese ningún socio actual dos múltiples gobernos de coalición de esquerdas que hai espallados por aí. Pero a paciencia ten un límite, non só a hora de reclamar o cumprimento dos acordos asinados polos que libremente e sen coacción BNG e PSDG nos fixeron corresponder a Consellería de Urbanismo, senón tamén a hora de proclamar que non estamos dispostos a seguir aturando máis a prepotencia e o caudillismo autoritario da alcaldía que se asenta nunha posición política reaccionaria e sin principios éticos. Nós non queremos verlos involucrados ni ser cómplices desta maneira de facer política propia da dereita máis reaccionaria. Tampouco imos permitir, despois de dar un prazo suficientemente amplo e razoable que non tivo resposta ninguna, e dar ademais mostras dunha paciencia inmensa, como xa dixen, que se siga a desprezar os socios de goberno con ninguneos significativos ou inxerencias en varias áreas. Así que, pola nosa parte, manifestamos que a alcaldesa deixa de ter o noso apoio e consideramos que queda deslegitimada, xa que o que tiña que ser un goberno compartido polas tres forzas que auparon a alcaldía é hoxe un goberno cun apoio mínimo do cal non podemos ni debemos formar parte. Por todo o anterior, queremos informar aos grupos municipais, a cidadanía canguesa en xeral, e rogámoslle á alcaldía que se lea por enterada o seguinte. Os dous concelleiros e a concelleira de Apple deixan as súas funcións como membros deste grupo de goberno. Segundo, esta situación só pode ser revertida se o BNG, como grupo municipal ou como organización política, dá os pasos necesarios para retomar o diálogo e recompoñer o pacto de goberno nas condicións nas que foi asinado no seu día ou, no seu defecto, se iso non é posible, estea disposto a propiciar un cambio na persoa que ostenta a alcaldía que permita e que teña como objetivo fundamental recompoñer un goberno mayoritario e de esquerdas e can.